pois, de unha época bastante negra para o xornalismo en galego no que desapareceron pois cabeceiras históricas. A continuidade dun instrumento, tanto no plano digital como en papel, para que as persoas, os galegos e as galegas, pensen, reflexionen. Un xornalismo que afonda na realidade galega, feito por nós e desde nós. Temas que moitas veces non tiñan cabido no que son os medios maioritarios ou medios convencionais, e que parecía que non existían, e que pouco a pouco intentamos facelos visibles. Sermos nace como un proxecto colectivo e esa era a súa forza, non? Irse atopando con xente, ir sumando forzas. Superamos ese número 200, pero ainda estamos moi lonxe da definitiva normalización da lingua galega nos quiosques, que tanto como dicer que estamos moi lonxe da normalización da Galiza como nación.